días a todos e a todas. Vamos a comezar co pleno extraordinario. O punto primeiro é o recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2025. Ten a palabra a concelleira de Economía. Bo día a todos e a todas, pois traemos a este pleno extraordinario o recoñecemento extrajudicial de créditos para este ano 2025, xa que é preciso dotar de crédito para gastos xa efectuados no ano 2024. Estas obrigas económicas están pendentes de imputación orzamentaria e pago, e o importe ascende a 124.162,38 euros. Todas e cada unha das facturas corresponden á realización de gastos necesarios para o normal funcionamento de distintos servicios municipais. Como ben puderon ver na documentación aportada, a maioría das facturas son mantementos, arranxos e suministros. Por citar algúns, temos arranxos e mantementos en distintos centros educativos, mantemento de extintores, arranxo pintado nos paramentos en varios centros educativos, arranxo de fontanería no Ceipagro do Muiño, arranxos comedor, e así como a suministración de alimentos, por exemplo, na Escola Infantil Municipal O Bosque, carne, iogures, pan, servicio de monitoraxe de novembro, entre outros. A maioría destas facturas teñen data de decembro do 2024. Dicir que existe consignación adecuada e suficiente para imputar os gastos sen merma dos créditos dos respectivos programas, xa que a maioría dos gastos refírense a mantementos e servizos que se repiten no tempo. Existen razóns que aconsellan a aprobación destes gastos polos graves prexuicios que podería ocasionar para os administrados e os terceiros que actúan de boa fe e baixo o principio de confianza lexítimo ao realizar a prestación. Hai informes favorables do Departamento de Intervención e Secretaría. Moi ben, abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, bo día a todos e a todas. Novamente estamos ante un recoñecemento extrajudicial de crédito, unha figura que se usa, pois, como indicou a concelleira, para recoñecer gastos, obrigas indebidamente comprometidos ou adquiridos de forma irregular por xerarse con incumprimento da normativa. É dicir, gastos comprometidos sin a correspondente licitación dun contrato cando este fora preceptivo ou obrigas comprometidas sin crédito ou prestacións que exceden do obxecto do contrato e para as que non se transmita a correspondente modificación contractual ou incluso prestacións que teñen cabida nun contrato menor pero para as que non se seguiu a tramitación prevista e, polo tanto, esa deficiencia tampouco foi emendada. Estamos a falar, esta vez, de facturas por un importe de 124.162,38 euros. E se ben é certo que, como dixo a concelleira, a maior parte destas facturas son importes pequenos e débense, a mantementos, arranxos urxentes, suministros necesarios. Tamén hai que decir que son gastos plurianuais e que se deberían, ademais, ser licitados, porque dixo que se repiten no tempo. Dentro destas facturas chama a atención, no medio de todas, unha factura de 43.517 euros de arreglo e pintado de centros educativos, con ausencia total e absoluta de procedemento, e non me digan que esta factura non era previsible. Agora xa parece que nin se molestan en utilizar a figura do contrato menor e xa se pasan a contratación verbal, poñendo de manifesto unha vez máis a incapacidade deste goberno para a xestión e a planificación. Dito todo isto, non queda máis que decir que son gastos realizados, polo tanto, gastos recoñecidos e comprometidos e que, como tal, deben ser aboados. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, estamos ante o primeiro recoñecemento extrajudicial de crédito do ano. A verdade é que o noso grupo sorprendeu-nos que viñera neste pleno e non no ordinario de febreiro, pero entendemos que é pola urxencia de aboar estas facturas. Ben, se analizamos este expediente, vemos unha serie de gastos non pendentes de pago do exercicio anterior, os cales non foron debidamente adquiridos, é dicir, non se cumpriron os trámites legais na xestión destes contratos. En resumen, para min, estamos ante unha xestión deficiente que provoca dúas grandes consecuencias. Por un lado, a creación de débedas con empresas, en moitos casos proveedores locais. En segundo lugar, e vencellada esta débeda, observamos, se comparamos o período medio de pago dos 3 trimestres deste 2024 co 2023, como sí que subiu na media deste período medio de pago. De feito, a min gustaríame facer unha reflexión respecto do levantamento de reparos suspensivos que traen a pleno. Se leemos o informe da interventora, vemos, como din, que se está a incumprir a normativa de gasto, que se está a incumprir, en definitiva, a legalidade e que se prescinde total e absolutamente para a contratación de gasto do procedemento establecido. Polo que, dende a miña perspectiva e do meu grupo, temos un problema, porque entendo que como administración pública pretendemos mellorar e aspirar a ter unha boa xestión que cumpra os trámites legais.
E sempre que hai un problema, é importante ver de onde ven este, cal é a raíz. Entón, se realizamos un estudo de onde proceden a maioría dos gastos, tal e como dixo a concelleira, atopamos que a maioría veñen do Departamento de Educación, vencellada a facturas de mantementos de centros educativos e facturas de suministro de produtos de alimentación. Xa me adianto para que despois non mo digan vostedes. Efectivamente, dende o BNG temos memoria e isto xa pasaba cando estábamos ao fronte desta concellería. É por iso que, estando o BNG ao fronte da concellería, se iniciaron os trámites po expediente de licitación de mantemento de centros educativos e de suministro de alimentos. Licitación que, por certo, neste pleno vostedes dixeron que ia estar para 2024 e a realidade é que non sabemos nada dela. Espero que sexa unha realidade para 2025. Con todo, dende o BNG, realizando un exercicio de responsabilidade e considerando que os provedores non teñen por que verse perxudicados da xestión do Goberno, imos a facilitar que se paguen as facturas dos servicios prestados. Moitas gracias, Susana. Perdón, Pablo. Bueno, bo día a todos e a todas. Como xa se dixo que vemos a pleno o primeiro recoñecemento extrajudicial de crédito dese ano 2025, son un total de 114 facturas por un importe total de 124.162,38 euros. A totalidade delas son correspondentes ao capítulo 2. 103 facturas son do Departamento de Educación, relacionadas co mantemento dos centros, e tamén aproveitar para felicitar ao Departamento de Intervención, porque se ben é certo que todas as facturas tiveron entrada no mes de decembro, a pouco máis dun mes pois vais a poder facilitar que os proveedores poidan cobrar. Moitas gracias. Ahora sí, Susana. Bueno, nada, simplemente indicar que, con respecto ao que decía Rosalía, que non se había iniciado ningún expediente de licitación de mantemento e, como vostedes saben, algúns dos nosos edificios pois xa teñen un certo número de anos, co cual cada vez pois estes reparacións cada vez teñen que ser máis habituais, pois debido pois eso ao paso do tempo. Dicirlle tamén que a licitación dos alimentos xa está en un proceso moi avanzado, co cual esperamos próximamente xa traela ao pleno, e, bueno, non incumplimos ninguna ilegalidade, porque senón, tanto por parte de intervención como de secretaría, non habería informes favorables. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Luisa, Rosalía. Sí, simplemente dicir que o mellor, perdón, que errei na palabra, dicir que había un expediente iniciado, pero sí que había un contrato cunha empresa que se estaba facendo un estudo para facer eses pregos. O mellor, perdón, por usar a palabra expediente, quería dicir que había traballo feito na iniciación de poder facer esa licitación. Moi ben, moitas gracias. Pablo, Susana. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Agora temos o punto segundo e o terceiro, que son referentes á participación no Plan Provincial de Obras. Un é o POS-Plus 2025 e outro é o Plan Adicional. Se lles parece, debatímolos conxuntamente, porque van unidos, ainda que despois os votemos por separado. Parecelles? Empezamos entonces. Ten a palabra Gustavo. Bueno, bons días a todas e todos. Pois un ano máis por estas datas traemos a aprobación do Plan Único a pleno, o POS 2025 e máis a reducción de deuda do PAI. Comentar así por encima os datos do POS deste ano, decir que ao Concello de Ames correspondeulle 1.948.000 euros, un pouquiño máis, dos cales xa se aprobou aquí en pleno POS social, que eran máis de 158.000 euros, e hoxe traemos o que é as obras, que son 1.518.000 euros, e a reducción de deuda de 271.000 euros. Son en total para estas obras 19 actuacións, 6 no POS principal e 13 no POS complementario. Tamén hai que destacar que na Achega 25, que son 770.000 euros, a gasto corrente vanse destinar máis de 440.000 euros. Non sei se queredes que vos diga as actuacións, pero, bueno, así por encima, decir que esta Achega 25 vamos a condicionar a Rúa Agro da Vella. Na Achega 24, que é no POS principal, meteríamos unha actuación na Telleira. Camiño de Rueiro é unha pista que nos piden continuamente na zona de Ortoño, que é a que vai de Punxeiras a Condomiña. Tamén incluiríamos a pavimentación de viarios en Barreiro, que é un dos pouquinhos núcleos que nos queda na zona de Bugallido por arranxar. A pavimentación do viario Campeáns Pousada, incluído un camiño de terra, unha parte dun camiño de terra de varias casas que están, valga a redundancia, en terra. E a canalización de pluviais de Biduído abaixo, que eran unhas casas que sempre se lle inundan,
E, por certo, hoxe está aquí algún representante daquela zona, na que tuve algunha reunión con eles, donde había problemas porque non había un camiño público por onde sacar a auga e agora chegamos a acordo con varios propietarios e podemos sacarla pola extrema das fincas. E a pavimentación de varios viarios de Lapido en Ortoño, que bueno, son os que quedan por arranxar nesa zona. Non vou a falar do plan complementario todo, porque vai do que se falou máis ou menos en pleno, Pontella de Pedras, Pontella de Piñeiro, que máis así que se falara en pleno en Costolla, por exemplo, a mellora de seguridade vial en Costolla, onde incluímos un camiño en Framil que está se desfacendo e que vai uns chalés. Bueno, pois, como xa o conocedes, non vou a seguir falando de máis. Gracias. Luisa? Bueno, como ben explicou o concelleiro, pois hoxe sometemos a aprobación o plan de obras do post-2025, un plan que recolle 19 proxectos e que ben se podería chamar o plan reciclaxe ou ben o plan copia e pega. Un plan do que vostedes, bueno, cada ano fan gala, como no anterior, de levar máis actuacións que nunca e que tras o preceptivo anuncio e un pouco de publicidade, recordemos, pagada por todos e por todas, pois se desinfla e quedan prácticamente nada. Levamos uns anos que o único que facemos é aprobar o plan de obras e despois sírvenos para encher as ordes do día dos seguintes plenos das ratificacións de decretos modificando os proxectos que se presentaron polas deficiencias que ya topan na Diputación. Nalgúns casos, ata 2 modificacións tuvemos que ratificar. E, mentras tanto, pasa o tempo e esas obras non se dan feito e outra vez volta a empezar. Cando chega o seguinte plan, que facemos? Pois reciclamos, collemos obras de plans anteriores que non se deron feito e volvémolas a traer. En concreto, neste documento que hoxe traemos a pleno, se rescatan varias obras de antigos plans. Un do PAOS 2023, que é a pavimentación do viario de Capeáns a Pousada, en Covas, e varios do anterior de 2024, como son a pavimentación de viarios na aldea de Barreiro, a pavimentación dos viarios da aldea de Vilaverde e a mellora da seguridade viaria de Bulceleiras. Tamén temos que prestar especial atención ás memorias do POS. Por exemplo, temos na memoria do POS de 2024 dous apartados específicos. Un deles facía referencia ás actuacións previstas en relación coa xestión de residuos urbanos, onde se decía que na anterior edición xa do 2023 a Corporación Municipal de Ames estábamos a estudiar xunto ca Mancomunidade a posibilidade de que Ames se integrase como socio de pleno dereito nesta Mancomunidade. Estamos en febreiro de 2025 e todavía non sabemos se seremos socios ou non. O único que sabemos é que nos subiron a cota máis do dobre, pero novamente vostedes, 2 anos despois, voltan a incorporar nesta nova memoria do post-2025, no mesmo que, como decía, da 2024, que seguimos estudiando para terminar dicindo que a hora de redactarse esta memoria a situación do Concello de Ames sigue sendo a mesma que en anos anteriores. Outra das cousas que se recollían nas memorias anteriores se refería ás medidas practicadas ou previstas polo Concello para a reducción ou retirada de tubos de fibrocemento con presenza de amianto nas redes de abastecemento de auga e de saneamento. E decíase na memoria de 2024. Na programación deste post complementario 2024, unha das obras previstas é o acondicionamento da Praza do Concello por un importe de 248.509 euros, que ademais coincide con 2 tramos identificados no informe da empresa que fai referencia á presencia de amianto nas redes de abastecimento do Concello. Evidentemente, isto sigue sin facer e novamente se recolle na memoria do post-2025. Con esta intención, no post-complementario de 2024 inclúese a obra acondicionamento da Praza do Concello de Bertamiráns, etc. Isto, como decía, o único que nos lema é a salientar como cada vez as obras incluídas no principal son menos, desta vez 6, unha na chega de 2025, as outras 5 na chega de 2024, e cada vez son máis as obras que van ao complementario, porque eso supón de obras que se van a quedar seguramente sin facer. Neste caso temos 13. Lembremos ademais que no POS aprobado o ano pasado, pois aínda creo que nin se iniciaron as obras de ningunha obra deste plan. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Ola, moi bo día a todos e a todas.
A Deputación da Coruña inicia 2025 cun investimento récord de 18,5 millóns de euros nos concellos da comarca da Coruña. Este plan único da Deputación Provincial, gobernada polo Partido Socialista e polo BNG, é moi valioso para os concellos, sobre todo porque se reparte atendendo a criterios obxectivos, imparciais e do xeito máis xusto posible, independentemente da cor política de cada concello, cousa que, por desgraza, non acontece con outras administracións gobernadas, por exemplo, polo Partido Popular. Polo tanto, isto trae boas novas para o noso concello, que con esta chega, tal e como comentaba o concelleiro de Obras, poderá realizarse un total de 19 actuacións. Dende o BNG somos conscientes dos prazos que se manexan en cada convocatoria deste plan e tamén do volume de traballo que acumula o Departamento de Contratación do noso concello. Pero antes de falar máis polo miúdo deste Postplus 2025, gustaríanos resaltar, sen restarlle importancia ao resto, o estado do proxecto da senda de Pontemaceira a Carballo, na parroquia de Trasmonte, xa que é unha reivindicación da veciñanza dende hai preto xa de 10 anos. No pleno de xullo do 2021 aprobouse por unanimidade o Plan Ames Progresa 2021-2023 que incluía a realización desta senda peonil. No pleno de agosto do 23, alegando non ter os correspondentes permisos de Patrimonio de Augas de Galicia, o Goberno do Partido Socialista, co apoio, como non, do Partido Popular, aprobaron o suplemento de crédito no que cambiaban o importe de 212.000 euros destinados á execución desta senda peonil por outros investimentos do Concello. Todo isto sen telo falado antes ca veciñanza da parroquia. É por isto que no pleno de setembro de 2023 o noso grupo levamos unha moción que foi apoiada por unanimidade na que solicitábamos que o Concello de Ames apoiara a realización desta senda e procurara o financiamento para poder executala. Foi incluída no POS do 2024, no complementario, e tras realizarse unha corrección de erros que foi levada ao pleno o pasado mes de abril, actualmente a obra segue sen adxudicar. Por iso, pedimos a maior celeridade posible na tramitación deste e dos outros expedientes, sendo conscientes das dificultades do día a día no Concello ante o gran volume de traballo e a falta de persoal, situación coñecida por todos e por todas. E xa centrándonos neste plan Postplus 25, que abarca, como decía o primeiro, 19 actuacións, queremos darlle as grazas ao Goberno por incluir 2 das 8 actuacións propostas polo BNG, como son a pavimentación da estrada que une Covas a Pousada e o arranxo das pluviais de Biduído de Abaixo, algo moi necesario e demandado polo noso grupo en diferentes ocasións. E dentro deste punto, gustaríame trasladar unha inquietude da veciñanza, cal aproveito para saudar, representada aquí por Justo, que é que se execute do xeito máis riguroso posible cun enfoque integral esta actuación, tendo en conta que as solucións vinculadas a problemas de auga, tal e como falábamos na moción do pasado pleno, atópanse en moitos casos nas zonas máis altas, non? Neste caso, na zona da Igrexa e na zona da urbanización das Mimosas, que boa parte da auga que causa eses problemas en Biduído de Abaixo pois está relacionada con esa auga de escorrentía que ven desde as zonas máis altas. Non quero deixar de escapar a oportunidade de compartir con todo o mundo cales foron as propostas que trasladamos dende o BNG ao Goberno. A segunda fase da Casa da Cultura do Milladoiro, a segunda fase da senda peonil que vai dende Reino ata Pontemaceira, o arranxo da Ponte de Suevos, arranxo da Ponte das Pontiselas e pavimentación da estrada na Ponte Nova, en Agrón, a cubrición dun dos anfiteatros. Isto é algo que xa figuraba no Acordos de Orzamentos 2024 que o noso grupo asinou co Partido Socialista e que pretendía darlle resposta á mocidade que pide lugares teitados para estar e para reunirse. E, por último, a pavimentación e o arranxo definitivo do aparcadoiro público situado detrás da Policía Local aquí en Bertamiráns. Lóxicamente, quen goberna é quen ten a capacidade de priorizar uns investimentos sobre outros e quen decide en que investir os cartos. Por iso, dende o BNG, agradecemos de novo que se incluíran esas 2 propostas nosas e pedimos ao Goberno unha xestión eficiente e eficaz de xeito que se poidan desenvolver o antes posibles estas actuacións e todas as anteriores, sendo conscientes de que isto repercutirá de xeito positivo na calidade de vida da veciñanza amesá.
por suposto, sempre que se acometan do xeito correcto, sendo coñecedoras dende o noso grupo das circunstancias que rodean a execución de todos os investimentos. Moitas grazas. Moitas gracias, Oliva. Bos días a todos e a todas. Un ano máis, como non podía ser de outra maneira, traemos ao pleno a aprobación do POS Plus 2025 nos últimos días de plazo. Aléganos que se siga facendo o que o Partido Popular sempre demanda, que se dedique ao plan de obras e servicios ao rural. Neste caso, non é o total, porque unha parte vai destinado, como ben dixo o concelleiro, a Rúa Grodovella no Milladoiro e outros a pavimentación da telleira en Bertamiráns, pero o resto xa vai ao rural. Gustaríame tamén resaltar que este ano, como dixo a Presidenta da Deputación, cando dixo na súa recente visita a Ames, que este iba a ser un superpós, e certamente sí que o é. Por primeira vez nos últimos anos damos a volta o descenso que se achegas que a Deputación viña dando a Ames desde o ano 2019. Gustaríame resaltar o que sempre decimos que o noso grupo non entende de siglas, senón de cousas boas para os veciños. E calquer investimento que veña para este Concello e a súa veciñanza vai a ser aplaudida polo Partido Popular de Ames, independentemente de quen goberna neste momento a Deputación, como ben dixo a concelleira do BNG, sexa o PSDG e o BNG. Entrando a falar no contido do POS, por primeira vez nos últimos anos, vemos que temos unha parte que se destina a sufragar o gasto corrente, concretamente 445.000 euros, que se destinarán a cofinanciar a limpeza viaria neste Concello, non a recollida de basura. Que poderían ir a investimentos? Pois sí. Pero agardamos que con esta axuda que nos ven da Diputación nos permita incluir nos orzamentos do 2025 unha mellor achega ao capítulo 6. O resto, 1.100.000 euros, dedicarás a varias obras repartidas ao longo do noso municipio. Un total, como ben dixo o concelleiro, de 19 proxectos de obras, aínda que o que realmente aprobamos, como todos ben sabemos neste pleno, é a execución de 6 delas, porque as outras 13 restantes quedarán para máis adiante se a Deputación nos dá unha maior achega a través do plan adicional. Que poderían ser outras obras que cada un dos grupos que estamos aquí, pois evidentemente tiñamos unha prioridade, outras non, que seguramente se debatimos non chegamos a consenso, por suposto. Desde o Grupo Popular fixemos 22 propostas, algunhas incluíronse, outras non, pero como ben dixen xa ao principio, non sempre todo o que sexa ben para os veciños vamos a votar favorablemente. Moi ben, moitas gracias, Gustavo. Bueno, a ver, gustaríame antes de falar un poquinho máis de números e de cifras, contestarlle a Luísa, por exemplo, de copia e pega. Gustaríame saber cal é para vostede a diferencia de que unha obra vai no pós-complementario no 24 e non pode ir no principal do 25 ou no complementario do 25, porque o grupo de goberno ahora mismo non sabe cal é a cantidad económica que nos van a dar para o complementario. Se no complementario non chega para facer todas as obras que van incluídas, lóxicamente, as que intentaremos incluídas no principal do ano seguinte. Que pasa, non se poden facer, pérdense. Hai que deixalas abandonadas. Cando di tamén copia e pega, supoño que irás te explicarlle a Piduído a canalización da agua que é un copia e pega de outros anos, porque nunca veo este posporo desde que son o concelleiro. Ten aí os representantes, explíquello despois. Que máis? Bueno, pois pouco máis. Por exemplo, fibrocemento, Poeta da Maía. É unha obra que empezamos, había un trozo de fibrocemento, anticipou este Concello a través da EPEL, anticipouse a eliminar ese fibrocemento, foi unha obra que se estuvo facendo durante varios meses, que está rematada e a espera de que empecen a aglomerar. Non hai ninguna obra empezada? Mentira completamente. Empezouse en Ameixenda, está a obra empezada do POS. En Seares está a obra empezada do POS. Están todas licitadas, están todas contratadas, menos dúas. A última que se licitou foi o tellado da EMA, isto tamén para a Escarlata, para que che vou a contestar xa aproveitando o que pasa en Pontemaceira, e máis a de Pontemaceira que efectivamente está sin licitar. Por que? Porque desde Patrimonio nos pidieron unha serie de explicacións, unha serie de documentos que están entregados, estamos á espera de que Patrimonio nos dá o que para licitarla, nada máis, o resto está todo ben. Pouco máis, en números, pois resaltar que a Diputación da Coruña este ano ten un presuposto de 240 millóns de euros e que dedica máis de 86 a este plan único para 93 concellos, máis dun tercio do presuposto da Diputación vai dedicada a este plan único. Desde que está Valentín que cambiou o modelo de contratación, levanse invertido nos concellos máis de 578 millóns de euros, e a verdad que para todos, ainda que hai concellos que aquí ponse en duda que se utilicen 440.000 euros para gasto corrente, hai concellos que están utilizando todo para gasto corrente que lle sabe as contas anuales. Pouco máis que decir, nada máis. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luísa. Bueno, pode disfrazalo como queira, pero sigue sendo un copia e pega e sigue sendo un rescate de anteriores plans. Bueno, despois de escoitar
as compañeiras e os compañeiros, e despois do que dixen anteriormente, agora poderíamos entrar a discutir se deberían incluir estes proxectos ou outros, ou se deberíamos consensuar máis os proxectos entre as diferentes formacións. Por exemplo, as nosas propostas iban encaminhadas á accesibilidade, algo que, igual que a obra de Biduído, é algo que deberíamos ter xa máis que resolto. Solicitamos a este goberno que incluese o arreglo das beiras rúas e dos pasos de peóns e de Milladoiro de Bertamiráns para que estes poideran ser accesibles. Non poido ser, tampouco pasa nada. Tamén iban encaminhadas a saneamento, e outra cousa que ademais é moi demandada pola veciñanza, que era o arranxo da rúa Agro do Medio e a altura, sobre todo, do antigo centro de saúde. E incluso tamén poderíamos debatir se debería dar participación á veciñanza na selección e priorización das obras, pero o que está claro, e ademais é indiscutible, é que calquer investimento que se faga, por pequeno que sea, será beneficioso para os veciños e as veciñas. Polo tanto, só nos queda pedirlle ao Goberno máis planificación e xestión para que se rematen os proxectos de 2024 e que se poñan canto antes cos de 2025, porque isto será en beneficio de todos e todas as veciñas de Ames. Moi ben, moitas gracias. Escarlata, Oliva. A min, gustaríame con respecto ao segundo punto, o cuarto, da participación no posto adicional 3/2025 para a opción da débeda, dicir que este é un achega importante, xa que temos que lembrarnos que do PAI 2015 a 31 de 12 de 2023 ainda tiñamos unha débeda de 294.044,87 euros, do PAI 2016 371.455,80 euros e do POS Plus 2017 na parte de reducción da débeda 322.264,49 euros. Tiñamos unha deuda de un total de 987.775,16 euros. Agora, con esta achega que nos dan no POS adicional 3/2025, quédanos unha débeda para devolver ata o ano 2028, xa que isto está establecido nas bases, de 715.870,63 euros. Moitas gracias. Moitas gracias, Gustavo. Sí, bueno, un último inciso. Luisa, cando falas de debatir ca veciñanza as obras que se meten, este goberno debateu ca veciñanza que fixemos reunións en todas as aldeas. Non sei se vostede foi, nós fomos. De feito, a obra de pluviales de Biduído falouse con Justo na mesma reunión, está Justo aquí, que sabe que non minto. E algunhas máis das que incluímos tamén se falou ca veciñanza, por exemplo, aquí incluímos no post complementario de Pedrouzos, que varia xente falou con nós de que era moi necesario arreglar os interiores. E algunha máis da que están incluídas. O sea, nós fomos á veciñanza, falamos con eles, reunímonos con eles, e dai algunhas das obras da que están aquí incluídas saliron desas reunións. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Unha vez rematado os dous puntos, vamos a proceder á votación. Saudar a Justo, que é o gran protagonista do pleno de hoxe aquí. Vamos a empezar votando o punto segundo, que é a participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal POS Plus 2025. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. E votamos agora o punto terceiro, participación no POS Plus adicional 3/2025 para a reducción de débeda de 76 concellos coa Diputación pola utilización do préstamo provincial nos plans 2015 a 2023. Votos a favor? Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pois damos por finalizado o pleno.